bueno, no que a ti, se os tornaba al privado, creemos que unha boa noticia, pero é unha medida total e absolutamente insuficiente, unha medida total e absolutamente paliativa. Eu quero recordar que desde o inicio da crise do sector naval se perderon 9.000 postos de traballo nese sector e, como moitos, cálculos máis optimistas pronostican que este pedido pode significar a creación, pois, como moito, insisto, de 2.000 postos de traballo. Por lo tanto, unha medida total e absolutamente paliativa. Ademais, estamos a falar sin discutir que é unha boa noticia, quero enfatizalo, de pequenos remolcadores, non de grandes petroleiros, se me permite a ironía. Que significa isto? Que vai a permitir carga de traballo temporal para pequenos asteleiros na ría de Vigo, non para os grandes asteleiros que non están especializados nestes produtos como son os pequenos remolcadores. E ademais dificilmente vai repercutir no sector naval público, nos asteleiros Navantia, porque estamos a falar de algo que forma parte do campo da construción naval civil. Siguen pesando sobre o grupo Navantia unha serie de limitacións que impiden que podan operar no campo da construción naval civil e que impiden que o asteleiro de Fene poida construir buques. Esta mesma semana o presidente da SEPI visitou Ferrol, dixo que eles traballaban nun escenario de que o veto a FENE e o levantamento destas limitacións puidese ser unha realidade antes do ano 2015, pero que a nos conste o goberno central non fixo ninguna reclamación formal ante a Unión Europea para exixir renegociar esas limitacións e, polo tanto, que se poida levantar ese veto. Polo tanto, creemos que vai ter un efecto nulo no que afecta o sector naval público. O sector naval privado é unha medida paliativa, pero que en absoluto sirve para resolver definitivamente os graves problemas que afectan un sector estratégico para a economía galega. Polo tanto, nos congratulamos de que se teña producido este acordo con Pemex en virtude do cal e ese encargo, pero unha medida total e absolutamente insuficiente para resolver os graves problemas do sector.